O responsable de mar no Goberno Autonómico e a vicesecretaria de Desenvolvemento Sostible do PP, Paloma Martín, xunto coa deputada no Congreso, Rosa Quintana, realizaron esta mañá unha visita ás instalacións da conserveira Gealsa. Ali, tras coñecer o Centro Tecnolóxico do Bodión, os representantes do Partido Popular defenderon a importancia da conserva como sector estratéxico na economía española. España es el primer país de la Unión Europea en la industria conservera, en la conserva de pescado y de marisco, y el segundo a nivel mundial. Son más de 800 empresas las que se dedican en España a la industria del pescado y son 34.000 trabajadores los que están detrás apoyando. Además, exportamos nuestros productos a 145 países. Eso demuestra la fuerza que tiene el sector pesquero y la industria conservera en nuestro país, que extiende más allá de sus fronteras el prestigio del pescado, el prestigio de nuestras conservas. Por esta razón, instan ao Goberno Central a tomar medidas encamiñadas a defender a flota, como a rebaixa do IVE do peixe ou a posta en marcha de campañas de promoción do consumo de produtos do mar. Pedimos ao Goberno do Estado, pedimos ao Goberno Central que, por favor, axude ao sector do mar, que, por favor, se pronuncie dun xeito claro ante aquelas medidas que está pedindo o sector e que estamos pedindo tamén todos os galegos e galegas, e, por un lado, como dixen, esa baixada do IVA é necesaria e, por outro lado, como non, esas campañas de promoción a nivel estatal son fundamentales. Dende o PP traballan tamén na posta en valor do sector a nivel europeo e nacional, con medidas como a creación dunha comisaría de pesca no novo goberno en Bruxelas, así como a posta en marcha dunha comisión específica de pesca no Senado. Tras o seu paso por Gealsa, os mandatarios populares desplazáronse tamén ata Pobra para coñecer as instalacións de Congalsa.